Vamos a empezar, estou vendo que vamos ben de hora, así non empezamos a acumular retraso. E nada, sin estenderme nas presentacións, pois dou paso ás dúas primeiras ponentes de hoxe. Acaban de oílas falar, xa saben quen son, non? Temos a Esperanza Gijirei, que é a directora do museo no que nos atopamos, e a Clara Reigosa, que, como antes dixo, unha das miñas primeiras alumnas. Tamén me fai moi feliz presentala porque, bueno, se antes mencionabas, non, que non é difícil establecerse na universidade, pois penso que no corpo facultativo de museos da Xunta hoxe en día é algo moito máis complexo, e a verdade é unha verdadeira alegría ver como as túas primeiras alumnas se van colocando, non? Así que nada, deixo vos con elas, con esta ponencia, esta primeira ponencia que nos vai a meter en contexto, non? E que nos vai a falar con este título de Camiño Museo dos últimos ingresos no Museo das Peregrinacións de Santiago. Moitas gracias de novo por acollernos. Bueno, moitas gracias, Ana, moitas gracias outra vez a todos e a todas por estar aquí. Escoítase ben? Porque, sí, vale. Bueno, nos, cando se nos propuxo, e agradecemos ao Grupo Jacobus facer esta primeira intervención, e sabendo que as ponencias que virían despois eran máis enfocadas pois, a dar un enfoque histórico-artístico sobre as pezas que hai no museo, pensamos que o ideal sería facer nun contexto amplo, pois falar das coleccións do museo e, sobre todo, bueno, por unha parte das coleccións e, por outra parte, dos últimos ingresos que se fixeron no museo, porque era unha maneira pois, de dar ese contexto ás pezas que hai, a bueno, dar unha breve explicación ou facer entender como se forma a colección do museo, como chegan as pezas ao museo e tamén explicar todo o traballo que hai detrás desde que vou decir xa, desde que se crean as pezas ata que chegan ao museo e hoxe en día están en exposición. Esa colouse aí, esa presentación. Hai, bueno, como decía, vai haber dúas partes, unha primeira parte xenérica que me toca facer a min, que se titula Camiño Museo, o ingreso dos fondos e a súa colección, e imos, bueno, vou falar un pouco do contexto xenérico da colección do Museo das Peregrinacións, porque ten certas peculiaridades que creo que son necesarias comentar para entender as pezas hoxe en día e, sobre todo, para darlle, pois creo que matices interesantes a todas as pezas, como decía, que se van comentar despois. E unha segunda parte que realizará a Esperanza xusto a continuación, onde vai falar de maneira detallada dos últimos ingresos que entraron no centro. Xa comentou, por exemplo, os relevos de Carboeiro, pero, bueno, algunha outra peza tamén que creemos que é interesante e que nos pois, apetecía compartir. Entón, esta primeira parte, como decía, o primeiro que quero decir é que, bueno, entendemos o museo moderno, xa non me meto en cuestións conceptuais anteriores, como a reunión de obxectos, non? Unha reunión de obxectos nun lugar determinado, que se chama dentro da museoloxía, para que haxa un museo, o sea, o museo está formado de contido e de contedor. Neste caso, imos falar do contido. Sí que me parece interesante empezar facendo unha diferencia entre, digamos, unha nomenclatura para referirnos a todos os obxectos que reunimos aquí no museo, que desde unha aproximación teórica facer unha diferencia entre o que son os fondos, que, pois, como poño aí, un acervo, un conxunto de documentos de todo tipo, reunidos automáticamente, creados ou acumulados, e unha colección, que é un conxunto de obxectos materiais, bueno, inmateriais, que un individuo ou establecemento estatal, neste caso o privado, se ocuparon de reunir, clasificar, seleccionar e conservar nun contexto de seguridade para comunicalo a un público máis ou menos amplo. Creo que isto é interesante porque tanto do Museo das Peregrinacións como na maioría de museos de Galicia é interesante facer unha diferencia entre o que son os fondos, que falaremos despois e veremos despois exemplos, todo o conxunto de pezas que conservamos e guardamos no museo, e unha colección que tamén, como veremos despois, é máis ese conxunto de obxectos que reunimos enfocado a un discurso ou a idea que queremos transmitir dentro do museo. E é importante porque iso tamén axuda a comprender todos os traballos que temos aquí no museo. Como digo, isto é fundamental para entender o Museo das Peregrinacións de Santiago, que son aí as siglas, porque os fondos son orixe da colección do museo e do discurso expositivo que temos aquí. Pero detrás hai moitísimas máis pezas que tamén temos o deber de conservar e de cuidar. Vinculado a isto, aínda que, como digo, temos unha serie de fondos, a colección, o que a colección é o núcleo principal da institución, non me quero deter nas definicións, pero sí que me parecía interesante traelas.
a definición de museo do ICOM, actualizada en 2022, pois unha das funcións principais, ou unha das cousas que teñen que facer os museos para ser museos é coleccionar, con este sentido de formar unha colección coherente que lle dé servizo ao discurso do museo, da nosa institución neste caso, e despois pois, tamén traigo aquí un fragmento, a definición de museo que hai na Lei de Museos de Galicia, que volve a facer alusión a coleccionar e a conservar pois conxuntos e coleccións de bens patrimoniais de carácter cultural. Novamente, esa colección como pois, elemento principal para que exista un museo. E como veremos, unha colección que se vai formando ao longo dos anos e que se vai perfilando, sobre todo pois, nos últimos anos, unas últimas décadas dentro da museoloxía aquí en Galicia. Quería traer isto porque creo que a nivel, aínda que isto parece é moi teórico, pero creo que é interesante para que exista un museo debe haber unha colección e isto é algo que é importante, queda marcado na propia Lei de Museos de Galicia, que fai unha división, a Lei de Centros Museísticos fai unha división entre tres tipos de centros museísticos, que son o museo, a colección museográfica e o centro de interpretación. Cada un deles ten unhas características para ser incluído pois, dentro dunha outra listaxe. Tanto a colección museográfica debe ter unha colección e os museos, para ser museos, teñen que incluir unha colección. Despois, obviamente, teñen outra serie de diferencias para incluirse nun ou outro grupo. Pero é esencial que exista unha colección para poder ser un museo. Isto que parece unha cousa moi obvia ou que parece que só fai referencia a unha cuestión de nomenclatura, é importante, e teño aquí un exemplo que se coñece, e é, por exemplo, o caso do CEGAC, que empezou sendo un centro, ainda que agora tamén se coñeza como Centro Galego de Arte Contemporánea, porque non tiña unha colección permanente, non había colección, e, ao pasados os anos, sí que adquiriu obra para unha colección estable e entón sí que se pode considerar museo. E iso ten, pois, diferencias agora non só de categorizalo, sino tamén de entender as funcións que debe ter o museo. Entón, quería acabar isto máis de maneira desde esta primeira parte, desde a parte... Nós no museo coleccionamos, sí, pero non só coleccionamos. É verdade que coleccionamos ou utilizamos o verbo coleccionar porque, ven desa nomenclatura histórica e desa concepción histórica dos museos que empezaron sendo ou os primeiros museos apareceron a partir das coleccións, as grandes coleccións de nobres e burgueses, e entón adquirimos ese término, pero sí que coleccionamos, porque, como pon aí na presentación, intentamos reunir, e veremos despois, un conxunto de obxectos que axuden a comprender o discurso do museo, pero, obviamente, e como aparecía antes tamén nas definicións, facemos moitas outras cousas. Moi importante aquí, e que ademais aplica esa diferencia entre fondo e colección, e conservamos un conxunto de fondos máis amplios. Aquí tamén espero que despois con exemplos se entenda mellor, pero como decía ao principio, temos unha colección que sirve para exemplificar o discurso do museo, neste caso, pois falar das peregrinacións e da cidade de Santiago, pero despois como museo que conserva bens de patrimonio cultural tamén somos un lugar receptor, por exemplo, de pezas arqueolóxicas, e estamos obligados a conservar esas pezas. A maioría desas pezas sí que teñen unha vinculación coas peregrinacións, pero senón o museo como institución debe servir para conservar ese patrimonio cultural de cara ao futuro. E tamén, por suposto, facemos outra serie de cousas que tampouco son o tema da conferencia de hoxe, pero inventariamos, está vinculado coa adquisición de obras, pero catalogamos, difundimos, exhibimos e outras moitas cousas. Agora quería, unha vez que entendemos estas cuestións máis xenéricas e máis de teoría, sí que quería ir achegándome, vou ir de máis longe a máis cerca, as pezas, a colección do museo, e tamén despois falaremos das pezas que se van tratar neste seminario. E para empezar, e como decía antes, para entender máis cal é o camiño detrás de todas as pezas que están en exhibición no museo, quería empezar falando de como se chega a colección do museo. Moi brevemente, non me quero parar aquí, pero creo que é importante. Os museos en Galicia aparecen un pouco máis tarde, que os museos modernos en Europa Occidental, entre os séculos XIX e XX. Sí que me parece interesante, así como detalle, decir que as ideas para formar os primeiros museos en Galicia aparecen moito antes da súa materialización. É dicir, ese concepto de querer ter un museo é moi anterior a que se consiga tanto dos fondos económicos, a percepción social, a política, todo para que se poida materializar ese museo.
E estes museos nacen dunha, bueno, como decía, da derivación lóxica dos contextos internacionais, dos grandes museos europeos, coa diferencia de que se esos grandes museos que todos coñecemos en Europa nacen de grandes coleccións privadas, a maioría, neste caso, a maioría de museos que nacen aquí en Galicia nacen por unha reunión de fondos. Por qué? Pois porque hai esa imitación, entre comillas, dos grandes museos europeos, querer ter un museo, o que fai que en vez de musealizar coleccións privadas se busque reunir pezas para poder abrir e ter ese tipo de institucións. Isto tamén está vinculado pois, a un concepto de patrimonio cultural que calla na sociedade, e este concepto de patrimonio cultural pois, está vinculado a esta necesidade de que o patrimonio se vincula coa memoria, coa identidade, e hai unha necesidade de volcar, digamos, esas cuestións, esas pezas que se creen patrimonio pois, nunha institución pública e nun espacio común. Dentro de todo este contexto pois, é fundamental o traballo das comisións provinciais de monumentos, ou que funcionan para organizar todas as pezas das desamortizacións, ou as sociedades culturais que traballan pois, para difundir o coñecemento. Polo tanto, bueno, estes primeiros museos, aquí, neste contexto concreto, pois, son un conxunto de fondos heteroxéneos que forman unha colección. Depende un pouco do caso do museo, entendendo a colección como ese conxunto coherente. Nalgúns casos sí, nalgúns casos esta colección, como iremos vendo, vai se ir definindo ao longo do tempo a medida que tamén se definen e se profesionaliza, digamos, o sector dos museos en Galicia. En concreto, o caso do Museo das Peregrinacións de Santiago volve a ser o mesmo, hai unhas ideas, as primeiras ideas para realizar ou para abrir o museo entre os séculos XIX e XX. Sí que é verdade que neste caso, ao contrario que pasa con outros museos como os museos provinciais aquí en Galicia, sí que había xa unha idea de que había unha necesidade de que a cidade tivera un museo que falara pois, da propia cidade e das peregrinacións. É moi complexa todo o inicio deste museo, poño aí unha problemática entre o goberno local e estatal, quen decide abrir, como, por qué, de que se trata, de que vai tratar un museo. Todas estas ideas chegan, ou un dos promotores principais chegarían con Manuel Chamos Olamas, que crea un mapa de museos para Galicia, entre os que inclúe o Museo das Peregrinacións e de Santiago. Pero, novamente, aquí, aínda que estas ideas, e había esa idea inicial de crear un museo vinculado á cidade, non hai unha colección clara. Sí que hai esa idea para crear un museo, e entón o que pasa, que veremos na seguinte diapositiva, que empezan a chegar fondos pois, un pouco de maneira moi variados, non? De maneira solta e independente. Para acabar antes, bueno, coa historia do museo antes de meternos nas coleccións, en 1965 e 1976 hai dúas exposicións inaugurais que coinciden cos anos santos, e aí sí que se ven como as primeiras ideas para crear unha exposición permanente, pero por unha serie de cuestións o museo non consigue abrir. Xa nos anos 80 sí que hai unha formalización para poder crear un museo, e irán aparecendo, iránse recibindo fondos, como veremos a continuación, e finalmente o museo abre en 1996 de maneira permanente na Casa Gótica, que é o edificio que hoxe utilizamos nós como espacio de almacén e de oficinas, e no ano 2015 pois, ábrese esta nova sede de platerías. Volvo a reiterar a mesma idea, non nace a partir dunha colección, como acabamos de ver, senón que hai un conxunto de fondos que se reúnen antes de abrir o museo. Teño aquí unha serie de exemplos así un pouco por épocas. En 1965, que é esa primeira exposición inaugural, chega a que a primeira peza do museo está de feito inventariada e catalogada con número 1, que é esa pía de auga bendita de Azabache. Creo que chega esta e outra peza que a través da exposición inaugural quedase na colección permanente, pero solo nese momento hai dúas pezas na exposición permanente. Nos anos 70 empezan a chegar pezas chegan algunha peza máis por outras cuestións, pero aí teño dúas ideas principais. Chegan moitas pezas de excavacións arqueolóxicas que se empezan a facer na cidade. Todavía esta chegada de pezas non é ordenada e inventariada como vai ser hoxe en día, que veremos tamén despois exemplos. Aí sai unha imaxe de Chamos Olamas nunha das excavacións, creo que da cidade de Santiago. Moitas das pezas chegan a través delo museo e van formando esa colección permanente, e despois tamén chegan pezas do servizo de recuperación, que falarei agora na seguinte fase.
Entre os 80 e os 90 un pouco empeza, decía antes na historia, a formalizarse o museo e entón empeza a haber, hai un inicio da política de adquisición, nada moi formal, como veremos a continuación, pero sí que empezan a chegar máis pezas. Eso sí, como se mencionan algúns escritos que falan da historia do museo, chegan as pezas pois como decía antes, de maneira solta, hai moitos depósitos de persoas que deciden deixar o patrimonio que eles teñen na casa ou que recoñecen no propio museo e entón é un momento no que se acepta todo porque hai un interese porque o museo ou por crear esa institución e que teña unha colección permanente. Poño aí esa imaxe de un broche relicario que chega, creo que no 85 ao museo. Esa é unha das pezas que, aínda que ingreso, teña esa data de ingreso, chega a través do Servizo de Recuperación, que era un servizo de obras incautadas durante a Guerra Civil e que chega un momento no que deciden repartir esas pezas ou que non se sabía de onde se sacaran por moitos museos do Estado. E entón, neste caso, nós temos un conxunto de unha colección máis pequena dese tipo de pezas e parecíame interesante traela pola propia historia, que tampouco me paro, pero porque volve a demostrar que un pouco non todas as pezas que temos no museo responden ao motivo das peregrinacións, non? E xa nos anos 2000 hai unha aceptación de moitos máis depósitos, hai despois da transferencia de competencias patrimoniais, non? Tras o Estatuto de Autonomía hai máis unha reordenación de fondos, empezase a adquirir máis pezas e xa hai unha voluntade de ter unha colección estable xusto antes a apertura desta sede de Platerías, non? Tendo en conta toda esta historia, quero pasar agora tamén aos últimos anos do museo e xa este incremento de coleccións a través de mecanismos de planificación e organización e veremos tamén as diferentes maneiras que teñen as pezas de chegar ao museo. Entón, como decía, cando hai ese cambio entre a Casa Gótica e crear esta sede de Platerías, quérese facer un museo desde o principio pensando as pezas que queren compoñer ese discurso e entón o que se fai ou que se escribe, que agora ademais é obrigatorio a través da Lei de Museos, digo hoxendía, faise ou escríbese un plan museolóxico que é a ferramenta que teñen os museos para organizar todos os departamentos e todas as áreas de colección, de exposición permanente, de exposicións temporais, falar dos obxectivos, da misión, é dicir, unha planificación a longo plazo e unha planificación para poder escoller ben as pezas que hai no museo. Dentro do plan museolóxico, pois hai un apartado de coleccións e unha política de incremento. Como digo, aí está pensada para cumplir a misión do museo, facilitar, isto é unha misión como moi sinxelo, non? A idea xeral do museo, facilitar a comprensión do proceso histórico da peregrinación a través dos bens culturais con ela relacionados. En xeral, pois, esta política de incremento está baseada en ofrecer protección aos bens, en adecuarse ao discurso do museo e tamén a demanda da investigación. Dentro desta política de incremento tamén se escriben dentro deste plan museolóxico unha serie de neste caso, criterios prioritarios para adquirir a obra. E isto é algo que todavía se manteñe hoxe en día para como despois veremos, para adquirir unha outra peza. Teño aquí varios exemplos sacados do plan museolóxico, a adquisición prioritaria de obras que cubran os valeiros detectados a relación ao discurso, a adquisición prioritaria das obras que completen sen repetir as coleccións existentes ou de obras que profundicen na dimensión investigadora do feito da peregrinación. Despois, outro criterio de adquisición de obras que reforcen a dimensión internacional do museo, a adquisición que contribúa a ofrecer unha visión actual e contemporánea da peregrinación ou adquisicións que supoñen a recuperación de bens culturais galegos que se encontren fora de Galicia. É moi interesante este criterio escrito no plan museolóxico porque a este criterio responde, por exemplo, as pezas dos relevos de Carboeiro que despois comentar a Esperanza en detalle. Agora quería falar dunha parte moito máis técnica e que creo que é a menos coñecida e a que menos se ve, pero que me parece interesante tamén aproveitar este momento para contar todo o traballo que hai detrás. Desde o momento que unha peza chega ao museo, esa peza ingresa dunha ou outra forma e hai que rexistrala como tal para poder ter coñecemento a nivel documental que a peza está dentro do museo de maneira temporal ou non, como despois veremos. Entón, isto simplemente non me vou parar nos esquemas, pero son esquemas de
todos os procesos que hai que seguir según o mecanismo de entrada da peza que agora veremos, e digamos todos os aspectos burocráticos e que hai que seguir en orden para que a peza quede registrada e ingresada de maneira correcta. Non? Bueno, aí hai 3 exemplos, pois unha oferta directa de compra, unha oferta de doazón ou unha oferta de depósito de terceiros. Entón, por resumir ou por ver un pouco de maneira máis ampla estas cousas, a min, gústame dividir porque creo que a maior maneira de entender para que as pezas ingresen, os diferentes mecanismos de ingreso no museo, hai que ter en conta 3 cuestións. A forma de ingreso, que pode ser a través de, poño aí unhas das principais, pero hai máis, dunha compra, de dación, de doazón, herdanza, legado, por unha intervención arqueolóxica, expropiación, usucapión. Hai que ter en conta tamén a titularidade do ben e a titularidade do museo. Neste caso, non é o mesmo que a peza veña, por exemplo, no caso do Museo das Peregrinacións, que non o dixen antes, o ser é un museo de titularidade estatal, porque é un museo que naceu antes do reparto de competencias en patrimonio cultural, pero que unha vez que se fai ese reparto de competencias é un museo de titularidade estatal, pero de xestión transferida. Isto que fai que cando ingresa unha peza no museo hai que ter en conta tanto a titularidade do museo que acabo de comentar e a titularidade da peza. Se a peza ven de parte do Estado, no noso caso, é dicir, o titular o Estado compra unha peza e a garda aquí, vou utilizar o termo xenérico de gardar, iso é unha asignación, porque o titular é o mesmo titular e pasa a colección estable. En cambio, si quen compra, neste caso, quen adquire, porque hai moitas formas de ingreso, a peza é a Xunta de Galicia, que é algo moi habitual dentro dos museos xestionados pola Xunta de Galicia, eso sempre vai ser un depósito. Isto ten máis importancia, obviamente, para os registros internos, pero creo que é interesante. E despois, outra cosa que hai que ter en conta é a temporalidade, o tempo que vai estar, máis ou menos aproximado, ou depende dos documentos que se firmen, a peza no museo. Se unha asignación, obviamente, vai pasar a colección estable e vai estar para sempre, con posibilidade, obviamente, de sacala por unhas ou outras cuestións, pero se un depósito pode ser de longa duración, tamén veremos despois exemplos, pode ser o caso do comodato, outra vez, das pezas de Carboeiro, pode ser unha peza que entra en depósito por un curto período de tempo, pasa nas exposicións temporais, que todas esas pezas tamén ingresan no museo, e pode ser un depósito de temporalidade variable, como pode ser, por exemplo, o ingreso dunha peza para unha restauración, que tamén é posible, ou para un estudo, no que a peza non se sabe exactamente canto tempo vai estar. Todas estas 3 ideas principais que hai que ter en conta a hora de que as pezas ingresen no museo poden entremezclarse, que era a idea un pouco que quería con esta diapositiva. Pode haber unha asignación, tendo en conta esa titularidade, que pode entrar por todas estas cuestións, pois por unha compra, por unha dación en pago, por unha doazón, por unha herdanza, por un legado. No caso dunha asignación, como decía antes, esta sempre vai ir á colección estable. Pode haber un depósito, por exemplo, da comunidade autónoma, como acabamos de decir, que pode entrar un depósito por compra, por dación, outra vez por cada unha destas cuestións, e despois pode estar de tempo variable, como xa comentamos. Quería, así que antes de pasar a ver algúns exemplos, aínda que despois creo que se vai entender mellor, así, de todos estes mecanismos de ingreso, son todos máis ou menos habituais. Máis extranos igual son as dacións en pago de impostos, que pode ingresar unha peza a través de sendo un pago á autoridade, ou a Xunta de Galicia ou o Estado, a cambio dese pago de impostos dan unha peza e entón esa peza ingresa por ese mecanismo e así se ten en conta nos rexistros do museo, ou unha usucapión, que isto é cando un ben pasa a ser unha propiedade definitiva daqui, por exemplo, do museo, porque leva moito tempo dentro del sin saber quen é o titular e entón queda de maneira legal, de maneira permanente no centro. Isto, por exemplo, este mecanismo de ingreso por usucapión pasou coa peza que vos comentei antes do Servizo de Recuperación. Foi unha peza que chegou aquí fai moito tempo. Obviamente non había as cuestións burocráticas que temos hoxe en día e pasado un tempo acaba ingresando por usucapión porque ninguén pediu, digamos, esa peza e queda na colección estable do museo.
Como vos decía, pois, a colección do museo, eu quería contar todo isto para demostrar, non, que a historia do museo condiciona a colección do museo, unha historia complexa que dá un conxunto de fondos heteroxéneos e moi variados e que ademais é unha colección, aínda que isto sempre pasa en todos os museos, en construcción e na que se vai pois, perfilando a raíz deses criterios de adquisición que vimos, tanto modificando a exposición permanente como pois, guardando uns ou outras, o sea, conservando uns ou outras pezas. Aquí tedes unha categorización dos fondos que hai no museo, como aparece no plan museolóxico, dividido fundamentalmente nos fondos museográficos e en fondos documentais. De fondos museográficos tamén pois, vedes aí os diferentes tipos, artísticos, artes suntuarias, documentos e fondos bibliográficos antiguos. Etnografía, arqueoloxía, bueno, como vedes, hai moitísima variedade de pezas e de tipoloxías e, por suposto, de pezas dentro de cada categoría. Antes de falar de algún exemplo das pezas, tamén estas cifras, quería falar das cifras dos ingresos nos últimos anos de maneira moi breve. Sí que traigo aquí dúas gráficas, porque se vos fixades na primeira, casi non se aprecian as cifras, e que hai un pico moi grande de ingresos no ano 2000, non sei, 22 ou 23 me parece, de casi 20.000 pezas. Claro, isto que parece moi raro corresponde a un fondo documental, entón, que nós no museo conservamos moita fotografía, porque tamén facemos moitas exposicións vinculadas, o sea, moitas exposicións de fotografía, e estas 20.000 pezas que ingresan correspondese con 20.000 fotografías a un material fotográfico digital. Na que vedes máis abaixo, na segunda gráfica, saquei esa entrada de pezas para que vexades un pouco, para que quede máis claro como a realidade dos ingresos no centro, e quitei ese ano 2023. Depende moito do ano, vedes que é moi variada o número de ingresos e de adquisicións que se fan no museo, pero máis ou menos diría que, salvo anos excepcionais, soen ser ao redor de 100, igual algún máis, como vedes aí ao principio, entre 300, 400, pero normal, salvo algún pico concreto, ese número de ingresos ao ano. Para acabar a miña intervención, quería un pouco irme achegando o que se vai falar ás pezas do seminario para exemplificar pois esta complexidade na colección e estas pois, diferentes formas de ingreso, non? Entón, por dar algunhas cifras, digo que hai 14 pezas e que hai máis intervencións, pero pois algunhas non utilizan pezas do museo e outras pois non tiñamos claro igual a peza. Entón, bueno, por dar simplemente cifras xenéricas que sirven, como digo, para exemplificar a nosa colección, das 14 pezas que se van falar, 10 están en exposición permanente e 4 están en almacén. Isto quere decir pois, que a maioría de pezas que temos ou moitas das pezas que temos na colección responden, e que se escollen neste seminario, responden a ese discurso e a esa colección principal do museo, e despois temos 4 pezas dentro das que falades que están en almacén. Que estén en almacén non quere decir que sexan pezas secundarias ou que sexan pezas peores. Simplemente poden estar en almacén ou por motivos do discurso ou porque tamén é necesario ter sempre varias pezas que respondan a varios puntos do mesmo discurso en caso de que haxa que modificar ou mover algunha das pezas, ou tamén por razóns de conservación, prefírese manter esas pezas nun espazo seguro e non transitable por público, pero que están ben guardadas e ben conservadas. En canto a tipoloxía, tamén, outra vez, moitísima variedade, pois ides falar de debuxos, de esculturas, de pintura, de metalistería. Poño aí varios, porque como a nomenclatura que se utiliza tamén dentro de algún aspecto de catalogación dentro do museo, creo que corresponde aos instrumentos do Pórtico da Gloria. Tamén hai un libro, hai un obxecto que ven dunha intervención arqueolóxica. Como vedes, hai moita variedade respecto ao tipo de peza. En canto a titularidade e temporalidade que ten que ver coa maneira de ingreso destas 14 pezas, hai 11 depósitos que son a maioría, polas cuestións que dixen antes, do reparto de competencias entre a titularidade do museo e a xestión do museo, entre o Estado e a Xunta. Agora mesmo, nos últimos anos, que cando se implementou esta política de adquisicións, o que máis hai son depósitos da Xunta de Galicia, a maioría. 11 depósitos, 10 de longa duración, un de duración variable, que comentaremos despois nun exemplo. E despois hai 3 asignacións, que son... o Estado hoxe en día todavía pode, obviamente, adquirir unha peza e asignala a este museo que dá a súa titularidade de colección permanente,
pero a maioría destas asignacións pertencen a esa época anterior ás transferencias. En canto ás formas de ingreso, que é o que comentamos aquí, pois dentro destas 14 pezas hai 8 compras directas, 2 doazóns, unha intervención arqueolóxica e 3 depósitos. Hai algún depósito que non ten... Pode haber un depósito por compra, pode haber un depósito por unha doazón, pero hai depósitos que veñen directamente pois de terceiros, que é pois de alguén que non nin a institución, nin o Estado, nin a Xunta de Galicia, e non teñen máis que esa forma de ingreso, pois depósito de terceiros, non se comprou, simplemente está aquí por esa razón. Entón, agora, simplemente para rematar, quería falar dentro das obras que se van comentar, pois de 3 exemplos de formas de ingreso. Quería falar desta peza que é o embarque de Enjafa do Corpo de Santiago Maior, é un depósito do Museo Nacional do Prado. Poño que hai un depósito de duración variable. Este tipo de depósitos que fai o Museo do Prado fanse a través dun programa que ten o Museo do Prado desde fai moitísimos anos, que cambiou de nome, pero creo que agora é o Prado, xa dudo se é Prado extendido ou extendido, non? Porque cambiou de nome. E empezou, xa digo, fai moitísimos anos porque querían, digamos, difundir as súas coleccións, teñen moitísima obra en almacén e entón decidiron facer un programa onde depositar moitas das súas obras que teñen no almacén en diferentes museos do Estado. A maioría de museos provinciais, aquí en Galicia, pero tamén fora, teñen depósitos do Museo do Prado, tamén do Reina Sofía, porque veñen tamén de antes, e neste caso, pois nos collo este exemplo, é un depósito, digo de duración variable, porque vai ser renovando, aquí que me corrixa a Esperanza, creo que cada 2 anos. Entón, aínda que normalmente están máis tempo e un tempo largo, pois neste caso vai ser renovando cada 2 anos, así que tampouco é de longa duración. Sí que me parecía tamén interesante traer este exemplo de depósito porque este depósito foi cambiado no ano 2022, aquí volvo a ter a cifra un pouco cruzada, creo. Antes había outra peza do Museo do Prado que eles mismos... como son os titulares do ben, eles mesmos quixeron esa peza para que volvese ás coleccións a Madrid. Creo recordar que é unha exposición permanente, pero non sei se tamén porque eles teñen dereito de utilizala na súa exposición permanente. E sí que a cambio, que eso sí que é habitual que se faga, porque saben que estas coleccións son importantes para os museos de carácter provincial, pois decidiron a cambio contraprestar esta peza. Isto tamén o traigo para que vexades que os depósitos pois deste tipo, pero xa non digo os depósitos que fai a Xunta, senón os que deste tipo son fundamentais, e neste caso estas obras son fundamentais para o noso discurso e para a colección permanente, e pois isto Prado entende e fan este tipo de cambios, non? Despois quería traer tamén este exemplo de... Esta é unha asignación, está aí, por intervención arqueolóxica, que é outra das pezas que se van falar neste seminario. Simplemente quería traer este exemplo porque hoxe en día, a raíz do traspaso de competencias a comunidade autónoma, as competencias en arqueoloxía, cando entra unha peza, un material arqueolóxico, sempre vai ser un depósito da comunidade autónoma, porque é a comunidade autónoma a que aquí ten esa competencia en patrimonio arqueolóxico. En cambio, temos no museo unha serie de pezas que, aínda que son de intervencións arqueolóxicas, son asignacións, é dicir, quedan na colección estable porque se fixeron antes dese traspaso de competencias. Así que se dá un pouco esa dualidade, e esta peza da que se vai falar, pois está aquí, pois eso digo, por unha intervención arqueolóxica dos anos, non recordo ben, así que non vou dicir, pero anteriores aos 80. E finalmente quería rematar cos instrumentos do Pórtico da Gloria, que tamén sei que se vai falar deles. Isto é un exemplo que me parece tamén interesante porque, isto é unha colección dentro da nosa colección máis amplia, que soe pasar cando temos un conxunto de elementos que son coherentes entre sí, que forman, pois, é unha pequena colección. Neste caso son as reproduccións dos instrumentos do Pórtico da Gloria. Gústame este exemplo porque cada peza entrou de maneira independente, igual coinciden dúas que entraron no mesmo ano e de diferente fórmula, non? Entón, vedes aquí, por exemplo, a fídula, que 208 é o número de inventario, son os números de inventario, é unha asignación por doazón do Ministerio, é dicir, o titular da peza é o Estado, pasou aquí a colección estable en 1985,
a través dunha doazón. Organistrum, por exemplo, tamén é unha asignación do Ministerio, entrou no mesmo ano e, ademais, en concreto, estas dúas pezas sí que as fixeron o mesmo, creo que era Miguel Ángel Fernández e Francisco Fernández, creo, que uns luthiers de aquí de Santiago. Sin embargo, a outra peza que teño aquí, o laúde, entrou máis tarde e foi un depósito da Comunidade Autónoma por compra directa. E, ademais, esta peza creo que a fixo, que ven de Lugo, non me sai agora dun obradoiro que hai en Lugo. O que quero dicir con isto é que precisamente esta colección de pezas dos instrumentos do Pórtico da Gloria non entraron todas da mesma forma, non entraron ao mesmo tempo, sino que entraron en diferente momento coa búsqueda de completar esa colección e ter no noso museo pois un exemplo de todas estas reproduccións do Pórtico da Gloria. E pola miña parte nada máis, deixo-vos con esperanza que vai tratar máis exemplos destas, das diferentes pezas que temos na colección máis en detalle. Nada máis. Ben, pois, bos días, bo día de novo. Moitas grazas a Clara por facer esta contextualización. Intentamos no museo sempre traballar en equipo, dedicarnos un pouco todos a todo, aínda que temos as áreas do museo ben definidas, non nos queda outra porque sempre o digo, somos moi pouco persoal, pero, sempre está moi ben que xente nova, coa súa preparación, somos uns afortunados, a verdade, moi complicado o que decía antes Ana, hai moi poucas oposicións ao corpo facultativo de museos da Xunta de Galicia, hai moitos anos que non se convocaban oposicións, tivemos a sorte, aínda que está en praza provisional, de contar con Clara este último ano e medio, 2 anos no museo. Entón, pois ela preparou un pouco esta introdución, eu voume centrar, pon os últimos ingresos, non son tan últimos, pero sí que son, digamos, pezas significativas que chamaron a atención, que tuveron moita repercusión mediática e que ingresan no museo tamén de diferentes xeitos, de diferentes formas. O que quixemos, baixo o título de Camiño ao Museo, é abrirvos as portas da nosa trastenda. Ás veces temos a idea de que as pezas aparecen nas vitrinas casi como por arte de maxia, pero nada máis lonxe da realidade. Cada ingreso, ao final, é unha longuísima viaxe que case sempre está chea de moitos atrancos e é bastante complexa. Durante moito tempo, a visión dos museos como depósitos estáticos, lugares onde o tempo se detén, foi a percepción dominante. E aínda que o esforzo, que é certo que nas últimas décadas esta percepción foi cambiando grazas ao esforzo e a profesionalidade de todos os que traballamos nos museos, aínda nos queda moito por facer para chegar a gran parte da sociedade que aínda nos seguen vendo desa forma, non baixo ese prisma. Sei, lóxicamente, que non é o voso caso, pero ao mesmo tempo creo firmemente que unha parte moi importante da nosa responsabilidade profesional segue a ser demostrar que o museo é, en realidade, un organismo vivo que crece, que respira, que ten unha actividade incesante que normalmente non se coñece. É o noso labor facer entender á sociedade o que ocorre na nosa rebotica, na rebotica dos nosos museos, para que poidan valorar o complexo que é conservar o noso, o patrimonio de todos, en realidade, non? Así que hoxe vamos ver un pouco máis polo miúdo o camiño que percorre unha peza ata chegar finalmente a ser exposta, xa que antes debe atravesar un proceso de traballo exhaustivo. Falamos dunha cadea de custodia que non deixa nada ao azar. Dende o primeiro momento en que localizamos unha obra e estudamos o seu encaixe na colección, pasando polo estudio técnico para confirmar a súa autenticidade, e mesmo a complexa tramitación tanto económica como administrativa que é necesaria para poder financiar cada paso, dende o transporte especializado ata a propia restauración, entre outros moitos procesos.
Todo isto ocorre, por suposto, baixo o paraugas da legislación vixente, o que nos obriga a unha xestión administrativa impecable. Neste camiño, os trámites legais son o chan que pisamos, como pode ser a formalización dun contrato de comodato que nos otorga unha enorme responsabilidade que é a de custodiar e mostrar tesouros que seguen sendo de titularidade allea. Así pois, para realizar ben o noso traballo, precisamos unha sólida base de coñecementos científicos, pero tamén xurídicos, de xestión, tanto económica como administrativa, unha versatilidade que debemos asumir, sí ou sí, non nos queda outra, para poder centrarnos con rigor no labor propiamente técnico e museístico, que inclúe dende a investigación, a conservación, pasando pola difusión e a comunicación. Para todo isto, requirimos en todo momento dunha visión transversal e minuciosa que nos permita rastrexar a trayectoria dunha obra ata asegurar o seu encaixe legal e orzamentario. De feito, se hai unha profesión que nos últimos anos tivo que transformarse a través dunha actualización continua e abarcar facetas que nunca imaginamos, é a nosa. Convertémonos en profesionais en constante proceso de aprendizaxe dende as dinámicas de comunicación digital hasta as actualizacións informáticas ata a incesante evolución legislativa e as novas estrategias de difusión. Esta transformación levounos tamén a asumir novos retos, como, por exemplo, o compromiso coa accesibilidade universal, traballando na liña que nos marca a recente Lei de 2024 de Cultura Accesible e Inclusiva de Galicia, co obxectivo final de conseguir que o patrimonio sexa, por fin, un dereito efectivo. Usando unha metáfora moi axeitada para este museo, podo vos dicir que a nosa mochila profesional está cada vez máis cargada. E nunca mellor dito neste contexto, porque para que o Museo das Peregrinacións poida seguir avanzando, fomos enchendo esta mochila con ferramentas de xestión cultural, tecnolóxicas, de normativa social, que hoxe son inseparables do noso día a día. Así pois, lonxe de deternos, seguimos incorporando responsabilidades que nos exixen un enorme esforzo de adaptación e rigor, e todo isto para asegurar que o patrimonio non só se conserve, senón que sexa accesible, que se entenda, que se comparta en igualdade de condicións neste século XXI. Trátase de amosarvos, en definitiva, ese traballo invisible que acometemos no museo, que lonxe de ser accesorio é a base imprescindible para que a peza poida por fin chegar a toparse co público. No Museo das Peregrinacións e de Santiago somos conscientes de que captar a memoria da cidade do camiño e, en definitiva, de todo o fenómeno xacobeo é o máis importante non para este centro. Os últimos ingresos que hoxe vou presentarvos son algo máis que obxetos, son fragmentos da historia de Galicia que logramos rescatar para desfrute de todo o público. Imos comenzar pola coñecida como Virxe do Sar, que é un exemplo de achado casual, aínda que, se temos tempo ao rematar a xornada, podemos tamén comentar diferentes cuestións que foron polémicas e que siguen sendo polémicas en torno a todas estas pezas que vos vou presentar agora. A Virxe do Sar, un caso de achado arqueolóxico, un caso de achado casual arqueolóxico. Bueno, todo isto pódese comentar. O 5 de xullo do ano 2020, un pescador afeccionado tropezou cunha pedra cunhas formas peculiares no leito do río Sar, próximas ao Hospital de Conxo, nunha zona de pouco caudal. Brei Quintela puxo en coñecemento este achado da Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego, a Patrigal, que foron os que se encargaron de trasladar esta recuperación os responsables de patrimonio da Consellería de Cultura. Nun primeiro momento achegáronse técnicos da Dirección Xeral de Patrimonio, tamén representantes políticos, para poder expoñer de maneira pública este descubrimento, estando tamén presentes no momento das labores de recuperación o entón Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, e o alcalde da cidade, Xosé Bugallo.
acompañados tamén por membros de Apatrigal. E xa neste primeiro momento saíron as primeiras novas na prensa. Se vos acordades, estamos falando dun momento no que estábamos confinados, nun momento no que estábamos nesa fase que se chamaba a desescalada, que podíamos sair a camiñar por tramos horarios. Conto isto, estánseme como poñendo así os pelos un pouco de punta, porque parece que foi onte, pero ao mesmo tempo pois xa pasaron uns cantos anos, non? Pois nese momento, evidentemente, no que non había ningún tipo de noticia, máis que as noticias da pandemia, isto tivo unha grandísima repercusión. Aquí podedes ver fotografías da manobra de rescate, que foi complexa, porque a peza estaba situada nun lugar oculto pola maleza, cun desnivel considerable, que levou casi 3 horas poder sacala do cauce do río. Participaron nestas labores 6 persoas e houbo que utilizar, como vedes aquí, un elevador para salvar o desnivel do terreo entre unha casa colindante e o cauce do río. Tendo en conta que estamos a falar dunha peza que pode pesar aproximadamente entre 275 e 300 kilos. Nesa mesma xornada fíxose o ingreso da peza no museo, neste caso quedou custodiada na sede de San Miguel. Aquí vedes un pouco, bueno, pois os traballos, como chega, vedes tamén como estaba a peza no momento da entrada ao museo. Ben, desde ese momento iniciáronse varios estudios, digamos que en paralelo. Por unha parte, o encargo dun proxecto de restauración e, pola outra, diferentes informes a 3 autores. Un estudio histórico-artístico a Ramón Izquierdo Perrín, o análisis iconográfico a Carmen Manso Porto e outro de autenticidade e valoración a Juan Manuel Monterroso Montero. Xa iniciada esta fase, tuvémonos que centrar na restauración da peza. Este proceso se inicia coa solicitude dun proxecto a un titulado superior en conservación e restauración de bens culturais con experiencia en materiais pétreos, por seren o profesional cualificado para analizar e diagnosticar o estado de conservación, definir, planificar e executar as estrategias e plans e tratamentos de conservación e restauración. A intervención de restauración realizada tivo que facer fronte á deterioración causada por factores ambientais como a producida pola man do home. Os danos máis evidentes e graves foron ocasionados pola humidade a que estivo sometida. Nun primeiro momento procedeuse o depósito da peza nun contenedor de agua desionizada para debilitar a capa biolóxica, dada a dificultade de estimar os prazos e a xestión administrativa do proxecto. Considerouse o máis oportuno manter a imaxe nunhas condicións o máis parecidas posibles a como pasara as últimas décadas. E para isto elaborouse un contenedor na que poder mantela somerxida ata o inicio da intervención. Para que vexades un pouco o proceso, o traballo de restauración, fixemos varios cortes porque o vídeo longo, simplemente para que vos fagades unha idea durante todo o proceso de restauración, todos os días, mentras se fixo a limpeza, había que levantar a pedra, a virxe de ese tanque con auga. Por eso, se vos fixades, hai esta base que ten esas hendiduras, porque era preciso colocar as cinchas para todos os días poder levantala e ir facendo esa limpeza progresiva. E unha vez que se remataba o traballo do día, había que volver outra vez a metela dentro deste tanque de auga. Comento este tipo de cuestións que sei que son curiosas e chamativas
porque foi un proceso moi longo, dende que apareceu a Virxe ata que finalmente se puxo en exposición, tardamos ano e medio en todos estes trámites que estades vendo. Es la misma, ¿no? Ben, digamos que en todo este proceso para estudiar con detalle a biocolonización se encargou un estudio de análise biolóxica da cobertura vegetal ao Grupo de Estudios Medioambientais aplicados ao patrimonio natural e cultural adscrito ao Departamento de Dafoloxía e Química Agrícola da USC. Estes análises foron os que determinaron as especies presentes, valorando a capacidade que tiñan de provocar ou non danos no substrato lítico. E deste xeito se puido determinar por parte do restaurador o mellor método de limpeza. O máis evidente a simple vista eran as irremediables perdas de volumen da cara da Virxe e o busto do neno, pero unha das partes máis deterioradas era o anxo situado no ombreiro esquerdo xunto co lateral da imaxe do mesmo lado, que era a zona da peza que estaba contra a corriente do propio río. Para a limpeza, primaron os métodos e técnicas que evitaron aportar substancias alleas co fin de minimizar os riscos, polo que se realizou unha limpieza superficial con métodos mecánicos e augas en aditivos para finalmente poder consolidar as fendas cun micromorteiro de cal. Tras o proceso de limpieza e consolidación houbo que afrontar o secado, porque, como vos comentaba antes, a peza non se pode secar unha peza bruscamente, sino que ten que ser un secado gradual, controlado, para evitar que haxa máis danos, aínda que é pedra e granito, estaba moi debilitado. Entón, para isto, o que se preparou foi unha especie de cápsula hermética, que é a que vedes aquí nesta diapositiva, transparente para poder ver o que estaba sucedendo dentro dun PVC ríxido na que se introduxo un deshumidificador para poder realizar este secado controlado e gradualmente ata chegar á humedade de equilibrio desexada. Ben, aquí podedes ver un pouco as tres fases desta restauración. A Virxe como chegou do río, a Virxe unha vez limpa e unha vez seca. Vedes a parte do frente e a parte do lateral. En maio do 2021 foi cando se rematou todo este proceso de restauración. Agora o que nos resta por ver é o final deste camiño, a posta a disposición do público da Virxe do Sar coa súa incorporación á exposición permanente do museo. Para isto, tivemos que estudar e valorar diferentes condicionantes que para poder encaixalos da mellor forma, os posibles espazos dispoñibles, o discurso expositivo do propio museo, as posibilidades de montaxe da propia peza, tendo en conta o seu volumen, peso, pero sobre todo as condicións de conservación que requería.
No museo tiñamos dúas estacións expositivas situadas nos descansos das escaleiras e que non estaban incorporadas no propio discurso da exposición permanente do museo. No seu momento se denominaron Museo en Acción e a finalidade era poder ir incorporando nestas dúas estacións pois aquelas pezas de recente adquisición ou aquelas pezas que se iban restaurando para explicar tamén fora do discurso propio do museo o traballo que realizamos. Bueno, é un pouco nesta situación. Finalmente, para incorporar a Virxe, decidimos utilizar un deses espacios, o da última plaza, o da última planta, que é a que está dedicada á cidade. E deste xeito quedaba esta peza contextualizada como un elemento atopado na cidade, na variante histórica da ruta portuguesa que entra á cidade de Santiago por Conxo. Estaba relativamente fora do discurso do museo que temos establecido nesa planta, pero ao mesmo tempo esta ubicación otorgáballe certo protagonismo con respecto ao que xa estaba ubicado nas salas de exposición. Unha vez decidida a ubicación, elaborouse un pequeno proxecto museográfico no que resolvimos incorporar a este novo espazo unha talla en madeira da mesma iconografía e similar datación que estaba precisamente en almacén. Entón, deste xeito, contextualizamos o achado que estábamos incorporando e aproveitábamos, por un lado, a vitrina que tiñamos disponible, pero, por outro lado, para ofrecer unha nova peza que tiñamos no almacén e que nunca fora antes exposta. O ideal para nós tería ser mostrado a escultura en alto, simulando o máis posible a súa ubicación orixinal para ofrecer a mesma visión que tiña cando foi creada, pero isto non se puido conseguir. Aínda que se valoraron diferentes fórmulas para poder expoñela en alto, ningunha delas aseguraba a súa correcta conservación, dado que o granito presenta, como vos decía, unha extrema fragilidade polo moitísimo tempo que estivo somerxido, xa que ten unha gran cantidade de microfisuras, sobre todo na zona na que se debería colocar o posible soporte para poder expoñela en altura. Se vos fixades nesta diapositiva, están marcadas en naranxa todas as zonas máis delicadas da peza e todas as zonas, sobre todo na base, onde hai esas microfisuras que non aconsellaban colocala en altura. Así pois, o que decidimos foi mostrala tumbada, e para elo tivemos que diseñar unha peaña reforzada que soportase o peso e que estivese algo inclinada para poder facilitar a visión da peza e, por suposto, totalmente exenta para que a peza podese contemplarse de forma completa. Así, desta maneira, os visitantes podían visualizar todos os detalles da obra, destacando a parte inferior tallada que potenciamos precisamente tamén coa iluminación. Como vedes, unha das misións do museo é facilitar a lectura do ben na procura da súa posta en valor. Ben, tamén houbo que decidir que relato queríamos transmitir, que información iba a acompañar a esta peza. Finalmente, o que decidimos foi incorporar 3 paneis de texto. Nun se explicaba o achado, o propio achado no río, a historia desta localización, o por que está no museo. Noutro panel falamos dese proceso de restauración e finalmente incorporamos un panel que explicaba de forma histórico-artística a peza que se estaba expoñendo. Así pois, por exemplo, o texto que figura no terceiro panel que acompaña a Virxe di exactamente a Virxe do Leite de Santa María de Conxo. A Virxe do Leite é un tema moi prolífico no gótico. Esta peza, posiblemente orixinaria do mosteiro de Santa María de Conxo, é, xunto coa de Santa María Salomé, un dos primeiros modelos galegos de Virxe de Leite sedente, coroada e bendecida por 2 anxos con incensarios que serven de trono ao seu fillo. Ambas as dúas virxes, a de Salomé e esta recentemente localizada,
polas súas características formais atribúeselle a súa execución o mesmo obradoiro orensán de orixe burgalés que traballou en Santiago durante o primeiro terzo do século XIV. Destacan á vista varias eivas, as que chaman máis atención son as mutilacións do rostro da Virxe e a cabeza do neno e moi probablemente que isto se fixese intencionadamente para desacralizar a figura e poder destinala a un uso profano. Todo isto son hipótesis, propostas, por iso cando falamos da investigación, da importancia da investigación, e por iso estamos contentos de acoller este curso aquí. Todos imos sumando o noso gran de area, todos imos comentando diferentes aspectos, diferentes cuestións, todos xuntos podemos chegar a contextualizar da mellor forma posible calquera das pezas que están hoxe no museo. Ben, unha vez todo disposto para a súa exposición, tamén tivemos que organizar o traslado da peza dende a sede de San Miguel a Platerías para poder completar a súa instalación. Traballos que non son fáciles de realizar. Aquí podedes ver un pequeniño vídeo do momento en que colocamos a Virxe na súa propia peana. Ben, comentaba hai un momento que a peza ingresou no museo nese momento da desescalada en xuño de 2020 e finalmente quedou exposta en decembro do 21. Todos eses procesos que temos que pasar, tanto administrativos como documentales, de investigación, de proxectos de restauración, o axuste orzamentario, presupuestario, fan que os plazos se alongue desta maneira. Ademais, tendo en conta que, claro, non é o único traballo que facemos. Parte do noso traballo tamén é organizar esa presentación pública, esa presentación a medios. A peza quedou instalada en decembro do 21, pero foi presentada oficialmente en febreiro do ano 22. Polo entonces conselleiro de Cultura, Educación e Universidade Román Rodríguez. Para terminar, quero vos presentar en primicia, ademais, e de ser os primeiros que ides ver este vídeo, hai pois máis dun ano e pico, algúns vecinos de Conxo nos comentaron que eles recordaban exactamente onde estaba a Virxe antes de caer o río. Veciños que teñen hoxe pois en torno a 60-70 anos, entón estamos falando de que teñen esa memoria de hai polo menos 50 anos. É un dato que igual axuda a trazar un pouquiño máis a historia desta peza, pero tamén, ao mesmo tempo, para min, proporciona máis incógnitas, non? E despois, se queredes, tamén o podemos comentar. Estimada audiencia, benvidos a esta viaxe polo pasado de Santiago de Compostela. Conxo, un barrio cunha rica herdanza histórica e cultural, ligado ao Camiño de Santiago e a súa catedral, acaba de revelar un tesouro oculto, a Virxe do Sar, unha escultura gótica do século XIV atopada no leito do río Sar. Esta peza non é só un achado arqueolóxico, senón tamén unha fiestra á nosa identidade medieval. Imaxinade o século XIV, unha época de fervor relixioso en Galicia.
A Virxe do Sar pertence ao estilo gótico galego e a súa execución atribúese ao obradoiro ourensán, de orixe burgalés, que traballou en Santiago a comezos do século XIV. Esta escultura, tallada nun único bloque de granito, representa a Virxe do Leite, símbolo da Igrexa como nai nutricia dos crentes, sentada en cátedra co neno nos brazos. A súa orixe remítenos ao mosteiro de Santa María de Conxo, fundado no ano 1129 polo bispo Diego Xelmírez, como primeiro convento de monxas en Galicia. Este lugar, abandonado e reutilizado ao longo dos séculos, dende monxes mercedarios ata hospital psiquiátrico, forma parte do patrimonio do Camiño de Santiago, no que a devoción mariana era central. O descubrimento, en plena desescalada da pandemia da COVID-19, foi casual e sorprendente. O 5 de xuño de 2020, Fernando Brei Quintela, un pescador afeccionado, tropezou cunha peculiar pedra no leito do río Sar, na zona da Fervenza, parroquia de Santa María de Conxo, preto do hospital. Intrigado polas súas formas, contactou con expertos en patrimonio que documentaron a peza con fotografías e medicións. Notificouse ás autoridades e o 15 de xuño o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez González, e o alcalde, Xosé Sánchez Bugallo, supervisaron a recuperación. A operación durou casi 3 horas e involucrou 6 persoas e un elevador para superar o desnivele e a maleza. A escultura, de 98,5 centímetros de alto e duns 150 kilos de peso, foi embalada e trasladada ao Museo das Peregrinacións e de Santiago. Expertos como Ramón Izquierdo Perrín, Carmen Manso Porto e Juan Manuel Monterroso Montero analizárona. Apuntáronse varias opcións: que fora mutilada de maneira intencionada para desacralizala, que se reutilizara como elemento constructivo nunha presa ata 1985 e incluso a posibilidade de que se abandonara no río durante a desamortización de Mendizábal en 1836. Pero hoxe sabemos onde foi a súa última localización e moi probablemente dende onde caeu o río. Veciñanza do lugar, como Vicente García Martínez e María del Pilar Garazo Sende, recorda a poucos metros do lugar do achado, nunha ponte sobre o río augas arriba, onde había unha porta de entrada no muro que rodea os dominios do mosteiro. Por que Eles recordan a Virxe, de feito fixeron un dibuixo no que nos basamos para facer esta reconstrucción. Eles recordan que estaba aquí situada. Isto pertencía á cerca do propio mosteiro, que hoxe xa non é así, porque nesta zona, na parte de arriba, está situado o campo de fútbol, pero naquel momento todavía pechaba os dominios neste caso do psiquiátrico, e digamos que eles pasaban por fora por un pequeno camiño que había á outra beira do río e vían esta imaxe nesta porta. Eles recordan vela así suspendida. Eu teño as miñas dudas. Por que? Por un motivo. Porque a Virxe non ten o machón na parte posterior na espalda. Ademais, nas fotografías vese que esa parte está repicada e que ten un repique diferente a do resto da cabeza e da zona dos pés, co cual, posiblemente, a súa memoria pois tamén varía, non, de como podía ser esa ubicación, que creo eu que posiblemente si estivese aí colocada, pero seguramente estaba colocada encima do florón, pero non suspendida no aire. É moi posible, ademais, porque isto está moi cerca de onde apareceu a Virxe no río, é moi posible pois que calquera árbore, eu non o creía, pero cando fun ali e vin o volumen dos árbores, ademais había nese momento algún caído, que calquera árbore que caeu tronzase esa parte e acabase a Virxe no río. Bueno, é unha opción, é unha posibilidade. Eles a recordan e, ademais, curiosamente comentaban, por exemplo, a muller que ela pasaba por ali moitas veces, pasaba coa súa irmán, e a ela chamáballe moitísimo a atención porque lle parecía unha peza preciosísima, sin embargo, a súa irmán non se acorda de nada, nin se acorda de que estaba aí a Virxe. É unha forma de darlle voz aos veciños da zona, é unha forma de recoller esas noticias que aí están, e que é un dato que nos pode axudar para, evidentemente,
Non definir a ubicación orixinal da peza, que lóxicamente non era esta, pero sí moi probablemente a última ubicación da peza antes de caer ao río. Tan valiosa a Virxe do Sar. É unha xoia do gótico galego que enriquece o noso coñecemento sobre a arte medieval e a iconografía da Virxe do Leite, difundida en Galicia dende o século XIII ata o XV. Xunto coa Virxe da Igrexa de Santa María Salomé, son as únicas esculturas desta tipoloxía que conservamos hoxe. A súa recuperación supón incorporar ao noso patrimonio artístico unha das pezas máis expresivas do obradoiro ourensán tallada na Compostela do século XIV. Esta peza achega a luz a historia do mosteiro de Conxo, un piar na identidade de Santiago, ligado ás peregrinacións e á devoción mariana. Para o museo foi unha incorporación que enriqueceu a exposición permanente dende o 12 de febreiro de 2022, con paneis explicativos sobre o achado e procesos de restauración, limpeza, consolidación e secado. Para a comunidade, simbolizou a conexión co pasado, promovendo así a defensa do patrimonio. A súa aparición xerou unha gran cobertura en prensa galega, española e internacional e destacou o valor cultural do Camiño de Santiago. A descuberta da Virxe do Sar recorda o rico tapiz histórico de Santiago, unindo pasado e presente. Este tesouro non só enriquece o noso patrimonio, senón que convida a reflexionar sobre a nosa herdanza cultural. Visita o Museo das Peregrinacións de Santiago para vela en persoa e mergúllate na historia de Compostela. Comparte este documental nas redes sociais para espallar esta maravilla e ata a próxima viaxe polo tempo. Bueno, pois espero que despois teñamos un pouquiño de tempo para comentar todas estas cuestións que estou falando hoxe aquí con vos. As seguintes pezas que quería comentar son precisamente os relevos de San Lourenzo de Carboeiro. Estes relevos ingresaron no museo a través dun contrato de préstamo en réxime de comodato de longa duración. Que quere decir isto? Que está firmado 10 anos de depósito prorrogables automáticamente por outros 10 anos, outros 10 anos, e como dixo antes Anxo, foi un pouco a fórmula que se acordou para que volvesen a Galicia, pois xa posiblemente non retornen ao Museo Marés, non? No ano xa 2023 a Consellería de Cultura contacta co Ayuntamento de Barcelona, que é o titular do Museo Marés, a raíz da aparición dunha serie de noticias en prensa que ofrecían información relativa á subtracción ilícita das esculturas do mosteiro de Carboeiro. Puxéronse en contacto co obxectivo de valorar que as pezas puidesen ser expostas no seu lugar de orixe. O Instituto de Cultura de Barcelona mostrou dende o primeiro momento o seu interés en colaborar con esta tramitación, non, digamos. Pero no ano 2024 celebranse eleccións ao Parlamento Galego, o que fixo que estas conversas quedasen en pausa por mor deste calendario institucional. Foron retomadas no ano 2025 coa vontade política de establecer unha fórmula que satisfacese as dúas administracións, sendo a solución elixida a formalización dun contrato de longa duración. Deste xeito, a propiedade das pezas non cambian de titularidade e se acorda que o lugar de exposición pública sexa un espazo que garanta as condicións tanto de conservación como de seguridade para o que se propuxo este museo. O comodato é unha proba de xenerosidade e responsabilidade compartida. É un pacto de confianza onde o dono entrega a peza para que o museo a coide e todos como sociedade poidamos ter acceso a ela. Neste caso, a coordinación entre institucións foi necesaria para as fases de traballo que tivemos que afrontar dende o traslado ata a montaxe, pasando pola organización da presentación pública.
Ben, como no caso anterior, o primeiro paso foi valorar si esta peza encaixaba dentro das nosas coleccións e dentro do noso discurso expositivo para poder mostrala públicamente. Finalmente decidimos incorporar estas pezas ao espacio expositivo 2 dedicado aos Camiños de Santiago, atendendo a súa estreita vinculación coa Vía da Plata. Refírome aos propios relevos de Carboeiro. Xa que o Mosteiro de Carboeiro constitúe un dos fitos monumentais máis importantes desta ruta ao seu paso pola comarca do Deza. Ao mesmo tempo, estamos ante un expoñente único da proxección do taller do mestre Mateo. Coa súa presenza neste espazo, o museo destaca a importancia das rutas do interior na difusión da linguaxe artística da catedral e do propio maestre Mateo e a constatación de como viaxou por toda Galicia a través dos camiños. Tiñamos como obxectivo claro que as pezas deberían ser expostas simulando a súa ubicación orixinal, tras os estudios da documentación planimétrica do edificio para confirmar que nese paramento era posible e, ademais, seguro, poder fixalas en altura, non tivemos dúbidas da súa colocación neste espazo. De feito, esta é unha foto que lle enviei ao arquitecto para decirlle neste espazo da parede serán instaladas as obras. Ben, unha vez decidida a ubicación, quero comentar un poquinho o proxecto. Foi complicado todo o proceso, igual que no caso anterior son pezas líticas que teñen o seu peso, foi todavía máis complicado porque todos os pasos que dábamos tiñamos que consensualos co Museo Marés dende o primeiro momento, dende o proxecto, e todo o que ven a continuación. Ben, que decidimos? Decidimos colocalas nese espazo que vos comentaba agora e decidimos simular o tímpano e tamén decidimos deixar o oco baleiro da terceira figura que todavía permanece exposta, está in situ, digamos, no propio mosteiro. Barallamos varias posibilidades, incorporar unha réplica, incorporar unha fotografía, e, cousas que se te van ocurrindo, non? Según vas un pouco facendo o traballo, incorporar unhas liñas que simulasen esa terceira peza. Finalmente decidimos deixar o oco baleiro e que na explicación textual a xente puidese chegar a comprender que son dúas pezas as que están aquí expostas que foron nun momento determinado subtraídas do propio mosteiro, pero que esa terceira non está aquí, senón que está no mosteiro de Carboeiro. Este museo ten unha peculiaridade gracias ao diseño de Manuel Gallego Jorreto do edificio, e é que as diferentes plantas non só se ven, digamos, en lineal, sino que se ven de abaixo hacia arriba e de arriba hacia abaixo, co cual, eso é algo que temos que ter en conta sempre a hora de facer calquera diseño expositivo, porque sabemos que as pezas vanse ver desde diferentes puntos de vista. Algo que nos complicou un pouco a asistencia, porque tiñamos a obriga de manter as pezas non ocultas, pero si non dispoñibles ao público ata que se pechase a fecha de presentación, porque querían facer unha presentación conxunta que ese discurso conxunto fose aprobado polas dúas administracións, digamos. Entón, nos tuvemos que facer todo o traballo e para iso o que ao final fixemos foi pechar a planta baixa en todo momento, cando xa estaban as pezas colocadas, mantelas tapadas. Ben, tamén valoramos diferentes posibilidades en canto a gráfica e a información que queríamos dar. Nun primeiro momento pensamos que, dado que eran unhas pezas singulares que ingresaban na exposición permanente despois de ese discurso inicial que tiñamos preparado, que podíamos ofrecer unha cartela diferente, unha información diferente, tamén de algún xeito para destacalas, non? Aí vedes esa primeira proposta, que era un dibón en aluminio pero finalmente vimos que non era a forma de facelo, nin o xeito de facelo, entón integramos igualmente a explicación e a información sobre estas pezas. Aí no fondo vedes ese recuadriño azul
bueno, pois coa mesma gráfica, a mesma tipoloxía e a mesma información que teñen o resto das pezas do museo. Ben, para poder montar estas pezas, tivemos que desmontar toda esta área expositiva. Non podemos traballar coas pezas montadas, coas pezas expostas, hai un risco enorme de que poida haber calquer tipo de accidente. Entón, tivemos que desmontar, aquí vedes, desmontar esta área expositiva do museo, trasladar e protexer todas as pezas que forman parte desta zona, para poder montar este andamio que estades vendo aquí, que nos permitise traballar en altura e contar co espacio suficiente para poder usar un apilador que tuvimos que usar para poder subir esas pezas en altura. Aí vedes un burato na parede que quedou tapado polo montaxe das pezas, que houbo que facer para constatar que os planos realmente reflexaban esas liñas de anclaxe que necesitábamos para poder colocar estas pezas en altura, porque ás veces os planos non fanse certas reformas, certas adaptacións e non encontrámonos con moitas sorpresas para este tipo de cuestións. Pero efectivamente tivemos sorte nesa primeira cata, localizamos esa liña e non houbo ningún tipo de problema en canto á anclaxe das pezas. Tendo en conta que estar en altura temos que asegurar a propia seguridade das obras, pero tamén a propia seguridade dos visitantes do museo. Ben, en paralelo, fomos xestionando o traslado destas obras. O primeiro que fixemos foi poñernos en contacto con un restaurador, dado que na plantilla do noso museo non temos restaurador, en consenso, digamos, con todos os técnicos de museo, elaborar un proxecto de actuación para a recepción destas pezas. Hai que ter previsto todos os pasos dende que a peza baixa do camión ata onde vas a conservar para o momento da chegada do correo. Hai que ver se todo ese paso e todo ese traslado se pode facer, o volumen das caixas, se entran ou non entran por determinadas portas. Hai que facer todo ese estudio e definir tamén que tipo de embalaxe queremos que a empresa de transporte construa. Así pois, neste digamos, protocolo de actuación se especificaban todos os pasos a seguir, previamente estudiados in situ entre os técnicos, como os decía, do museo e a empresa de restauración. Para dar cobertura, esta empresa se contratou para dar cobertura tanto ao traslado como á asistencia técnica durante todo o proceso de montaxe das obras. Ben, aquí vedes fotografías da saída das pezas en Barcelona, de como se embalaron con esas condicións e con esas caixas que propuxemos nós desde o museo. Si vos fixades, é unha caixa que se desmonta totalmente por todos os laterales para que sexa moito máis fácil e presente menos problema á hora de poder tanto colocar a peza na caixa como despois no seguinte paso sacala da mesma. Ben, a chegada a Santiago, que non deixa de ser tamén un trámite que hai que cubrir, porque sabedes que a zona vella ten unha entrada limitada para os vehículos, co cual é outro trámite a maiores que temos que facer, coordinar e solicitar o permiso ao Concello para que o camión poida entrar ata a porta do museo. Ben, vedes aquí esa entrada e na foto da dereita, se vos fixades, nesa zona onde temos un audiovisual, colocamos as caixas en depósito ata que ao día seguinte puidemos facer a apertura de caixas, que neste caso se fixo vía telemática, vía videoconferencia, porque senón o Correo de Barcelona tiña que vir no momento da chegada das pezas e despois volver no momento do montaxe. Entón, é importante facer este control de apertura, porque hai que ver se nese momento de traslado houbo algún problema, porque nese caso o seguro do traslado e a empresa transportista é a que ten que responder por ese
problema que poidese xurdir, entón hai que facelo inmediatamente despois da chegada das obras. Se establece sempre un período curto, que poden ser 24, 48 horas, de adaptación, digamos, a nova sede, pero, bueno, pois aí fixemos, digamos, ese control, como vedes aquí, de estado de conservación a recepción das pezas. E volveron quedar no mesmo sitio, coa caixa pechada, ata que chegou o momento de facer a montaxe definitiva. E a montaxe, como sabemos todos, máis vale unha imaxe que 1000 palabras, vou vos poñer fragmentiños de vídeos para que vexades un pouquiño ese proceso de montaxe das pezas. Non sei que pasa aquí, que hai unha foto atrás. Vale. Vedes, os comentaba un pouco de ter previsto por onde van pasar as pezas. Hai no que ter en conta, porque a maquinaria que temos que utilizar é complexa, en gran parte do museo a circulación non é fácil, non? Voy subiendo, que esto tarda un rato en llegar. Ahora ya está. ¿Por ahí está? Sí. Clara foi a que montou todos os vídeos e eu aínda non os vin, entón, por eso lle pregunto un pouco, porque paseille toda a documentación e foi ela que se encargou de facer o montaxe. Bueno, ben, o seguinte paso, lóxicamente, foi volver a montar toda a área expositiva, e tamén nesta ocasión eu son moito de aproveitar. O que fixemos foi unha pequena remodelación en canto ás campás que tiñamos nesta zona, que sobre todo dúas delas eran excesivas en altura, entón, para mellorar a visibilidade de todas as pezas e que quedase todo máis armónico, máis equilibrado, pois aproveitamos para facer, digamos, ese cambio, non? Se vos fixades, á esquerda é a foto de como quedou esta zona, coas pezas de carboeiro integradas, e a foto da dereita era a foto de antes. Vese moi ben o que vos decía, non, desa campana desproporcionada, hai outra na parte de atrás que tamén impedía a correcta visión das dúas táboas que temos nese panel. Todos son cuestións que, aínda que as estudiamos moito, cando chega a hora da verdade e cando as ves en sala, pois tamén nos damos conta das cousas que saen mal, non? E que temos que correxir. Ben, finalmente, bueno, como os comentaba antes, tivemos que facer esa presentación a medios, e, bueno, podo vos dicir que este foi un proceso complexo polo delicado, digamos, políticamente da situación, e complexo porque tiñamos que ter moitísimo cuidado con todos os pasos que dábamos para ter, digamos, a aprobación tamén do propio Museo Marés, non? Bueno, as pezas chegaron en decembro. Este é un pouco o que pasou tamén coa Virxe, é dicir, as pezas chegaron en decembro.
mantivemos a sala pechada nese mes de decembro ata que se presentou ao público, agora xa non recordo se foi a finales de xaneiro, polo medio tivemos aí unha inclemencia meteorolóxica, estaba prevista a presentación que non se puido facer porque os representantes de Barcelona non puideron chegar nesas datas, houbo que retrasalo. Bueno, son cuestións que van añadindo cada vez un pouquiño máis de estrés. Non sempre que se monta unha peza é un momento de tensión, porque, inda que tes todo programado, como decía antes, bueno, sempre surxen cuestións polo medio que hai que solucionar igual no propio día, non? E xa por último, a difusión que fixemos das pezas no seu momento, tanto en redes sociais como na propia páxina web, onde está un estudio un pouco máis completo, e que seguiremos afondando, digamos, neste camiño, por suposto. Temos prevista algunha conferencia, algún taller, algún tipo de actividade en torno, pois, tanto en maio do Día dos Museos como xa finais de novembro, para difundir todo este patrimonio que está ingresando constantemente no museo, en este caso, estas dúas pezas que foron significativas, non? Ben, outras formas que temos de que ingresen as pezas no museo, antes Clara xa vos comentaba que somos un museo de titularidade estatal coa xestión transferida á Xunta de Galicia, co cual seguimos ingresando fondos no museo ben a través do Ministerio ou ben a través da Xunta. Pero eso, digamos, é quen pon o diñeiro, vale, para poder facer esas adquisicións. Pero tamén podemos, dentro de eso, temos diferentes opcións. Por un lado, a adquisición por compra directa a un anticuario, incluso a un particular, e quero vos presentar tamén unha peza que é inédita, que é esta obra de un pintor italiano, Francesco Saverio Mergolo, que está firmada e fechada no ano 1777, e que entrou a través dunha compra a un anticuario. Pero aquí danse outra serie de circunstancias. O anticuario enviounos a nosa oferta, pero tamén ao mesmo tempo enviouna ao Ministerio de Cultura. E o Ministerio inmediatamente se puxo en contacto con nós porque lles pareceu unha peza moi interesante e que, lóxicamente, debería estar neste museo pola temática. É unha temática, digamos, que non moi habitual en canto á iconografía do apóstolo Santiago, entón, pois, lóxicamente, eso para nós é todavía máis importante. Vedes que é unha Inmaculada Concepción con Deus Padre, Santiago Apóstol, e unha alegoría ao Reino de España, que se ve nese escudo que tedes na parte inferior. Ben, cando aparecen estas cuestións, nós desde o museo temos que facer un informe ou ben para o Consello de Valoración da Xunta de Galicia ou para o Consello estatal. É simplemente comentarvos que, aínda que facemos ese estudio artístico, histórico, iconográfico, para ver que esa peza encaixa nas nosas coleccións, onde poñemos máis hincapé, digamos, é o interese e o significado da obra para o propio museo. E neste caso, o que alegamos foi que son moi escasas as escenas de iconografía cristiá nas que aparece o apóstolo Santiago, máis aló das alusivas á súa propia vida, obra e milagres, entre elas Pentecostés, a Inmaculada Concepción ou a Cena de Maús. Debido a iso, calquera obra de arte con este tipo de representación merece o interese do Museo das Peregrinacións e de Santiago, esencialmente porque constitúen unha lagoa importante nas nosas coleccións. Actualmente o museo conta con 4 representacións da Inmaculada, unha cibeche, 2 estampas e unha escultura, pero en ningunha delas aparece o apóstolo Santiago, polo que este lenzo sería a primeira e única obra do museo con esta especificidade temática na técnica do óleo sobre tea.
A maior parte dos fondos museográficos corresponden á sección de Belas Artes, Artes Plásticas. Está formada por pezas de autores descoñecidos que carecen de datación exacta a maior parte dos nosos fondos, polo que esta peza que está fechada e firmada é un elemento moi importante para a nosa colección. Os dous puntos anteriores fan que esta peza ofertada ao museo supoña un enriquecimento cualitativo das súas coleccións. Mais aínda, se temos en conta que é unha obra de calidade artística e estética a pesar de ser de un pintor secundario. Non encontramos moita bibliografía, nin encontramos moitas referencias a este autor, algún así, lóxicamente, pero consideramos, e así o propuxemos no seu día ao Ministerio, que era unha peza de moito interese para este centro e finalmente ingresou nas nosas coleccións. Aquí non se pode ver, pero neste informe sí, a peza ten o marco da época, ademais en moi bo estado de conservación, que é algo tamén que valoramos a hora de intentar ingresar pezas no museo. A obra está nun estado de conservación fantástico e o propio marco tamén está, non? Ben, outro das formas de adquisición que temos no museo é a revisión das casas de puxas, os catálogos e demais. É outra faceta do noso traballo estar ao día das poxas para localizar obras de interese para o museo e que, lóxicamente, encaixen no noso contido temático. Esta é outra primicia que vos ofrecemos hoxe aquí. O ano pasado saiu a poxa unha litografía de Salvador Dalí datada e asinada en 1969. Sabemos e somos conscientes da problemática, ás veces, da obra de Dalí, da problemática da autenticidade, sobre todo en caso de gravados e demais, pero este está firmado. Ben, nestes casos, o proceso de traballo é o seguinte. Primeiramente, temos que ver a nosa disponibilidade económica, saber que orzamento temos para adquisición. Sabedes que na administración hai uns capítulos presupuestarios, si temos para comprar, só podemos comprar, e se temos para mobiliario, só podemos facer mobiliario. Entón, que sucede? Que temos un diñeiro asignado. Ás veces, previamente, xa sabemos o que vamos comprar, porque hai unha oferta que nos interesa e de un ano para outro xa reservamos ese diñeiro para poder facer esa compra, pero no caso das subastas non é así. É dicir, cando a peza sale á subasta, a poxa non sabemos previamente que pode aparecer, non? Entón, aí temos que facer eses cálculos, saber se o presuposto que temos, o orzamento que temos, nos dá para cubrir esa puxa. Tamén temos que valorar o porcentaxe de ganancia que aplica a casa de subastas e tamén temos que calcular o IBE e ter en conta o que nos vai costar trasladar esa obra, neste caso desde Madrid ao museo. Entón, facendo todos esos cálculos e axustando, digamos, as cantidades, chegamos a un tope, digamos, de puxa, vale? Entón, aí, o que facemos é comunicar ao Servicio de Museos a nosa intención de asistir a esta poxa e o precio total que podemos chegar a pagar. O trámite seguinte é que o Servicio de Museos ponse en contacto co Ministerio e son eles os que se persoan na puxa e exercen o dereito de tanteo. Neste caso, o ano pasado, fomos quen de conseguir este gravado que, como no caso anterior, consideramos que é unha obra de grande interese para o museo, xa que reproduce unha das obras máis destacadas de Dalí, Santiago el Grande, unha pintura de 1957, tendo en conta que o gravado é do ano 69.
Ben, con esta obra entran en cuestión outros condicionantes os que temos que atender, como son os dereitos de autor, de reproducción, todo o que na legislación vixente nos obriga en canto á propiedade intelectual. Xustamente este 12 de abril deste mismo ano acabase de aprobar o texto refundido da Lei da Propiedade Intelectual, regularizando, aclarando e armonizando as disposicións legais vixentes hasta este momento. Ben, por que vos explico isto? Porque nos adquirimos o grabado, pero non temos dereitos de reproducción e ainda non podemos anuncialo públicamente. Temos que xestionar coa Fundación Gala todas estas cuestións. O mesmo que tamén queremos xestionar con eles pois a adquisición de algunha destas fotografías nas que aparece Dalí pois pintando o lienzo orixinal. Ben, xa para rematar, simplemente contarvos de onde ven este interese de Dalí polo Camiño de Santiago. Dalí era íntimo amigo de Julio Camba, periodista, xornalista, humorista galego. Trazaron esa amistade xa dende a época de Madrid, sendo moi novos. Mantiveron esta amistade durante toda a vida. Un pouco unha anécdota máis ou menos conocida é que esta relación de amistade foi o que inculcoulle a Dalí esa fascinación polo Camiño de Santiago, ata o punto de que estaba preparando facer o Camiño de Santiago xunto a John Lennon, xustamente algo que non puido ser pola morte do cantante nese mesmo momento. Bueno, deixovos con esta anécdota e tamén, ás veces, as cousas que ten a vida. Esta semana, xustamente, na Voz de Galicia, Carlos Regueira publicou un artículo facendo referencia a esta obra de Dalí, non ao noso grabado, lóxicamente, senón o lienzo que está en Canadá de Dalí. Bueno, xa sin máis, si queredes, e se temos tempo, que non o sei, sí, vamos xustos, non? Bueno, non sei se hai tempo para facer algún comentario, algunha pregunta, se non, non sei se alguén quere comentar algo, se non imos ao descanso. Sí, temos un café disponible na cafetería, a zona de cafetería que foi diseñada no museo como cafetería, pero que nos utilizamos para as actividades, para os talleres e demais. Así que, se queredes, subimos a tomar ese café e comentamos.